Os operarios danlle os últimos retoques ao Fexdega Pro Fexturrón deste ano. Vai abrir as súas portas este sábado cun completo programa de actividades de lecer pensadas para toda a familia. Foi medrando, pouco a pouco, penso que calquera que viñera no 2016, que foi a súa primeira edición, e veña neste 2019-2020 vai haber a evolución tan grande que tivo, pasou de ter só atraccións a ter unha pista de xeo tamén cada ano máis grande, a ter un tobogán de xeo natural, a única que sepamos hasta ahora, polo menos na provincia de Pontevedra, que teña xeo natural, aí nas moitas de xeo artificial. Pero a pista de xeo de 450 metros cadrados e o tobogán non son os únicos reclamos, hai tamén un dragón mecánico, hinchables e un teatro virtual. Todo iso complementase con obradoiros e talleres de balde. Ofrecemos un parque de atraccións con diversas atraccións como pode ser o teatro virtual, a Oscalestre, a pista de coches eléctricos, logo hai unhas camas elásticas, un dragón, hai un carrusel de cadenas e logo un jumping, non? Despois, bueno, hai xogos para nenos, tamén habrá actividades que son completamente gratuitas, donde habrá obradoiros, espectáculos de magia. Este ano, ademais, gana peso a decoración para que o espírito do Nadal invada por completo o Fexdega. O que máis estivemos pendientes de que se coidase moito a decoración. Veredes que cando comece xa os estamos de montaxe, pero cando comece a decoración vai ser moi cuidada, e incluso a estética de fora este ano vai modificarse, vai haber un par de sorpresas para que Fexdega tamén teña unha apariencia que vai acorde con estas datas e co Concello de Vilagarcía. O Fexturrón abrirá as súas portas este sábado á tarde. A entrada xeral para as atraccións custa 7 euros, pero o acceso ao recinto é de balde.